Quero empezar, vostedes todos entenderán, agradecendo a Margarita o honor que me fai, o pedirme que este aquí para presentar esta que xa digo de primeiro que é unha magnífica novela. Todos vostedes a Margarita por moitas razóns. Dende logo admiro moito humanamente, e admiro moito como muller, como persoa, pero ademais a admiraba como poeta, como articulista, como historiadora, pois en todas esas admiracións agora teño que engadir algo novidade, que nos podamos facer promoción de Monforte, neste caso, que tanto ten que promocionar, que podamos facela coñecida esta vila a través da cultura é algo impagable. Margarita é unha maestría excepcional nese sentido, porque sabe explicar perfectamente os elementos históricos co que é unha trama que encima está moi ben tratada, moi ben traballada, é moi atractiva e ten os personaxes absolutamente reales e modernos. Encontrei un libro de Otero Sánchez, por dentro Otero Sánchez, ese apellido Otero non ten nada que ver con a miña familia, donde decían que contaba un pouco todo o que había pasado que a tese do Cristóbal Colón Galego a principios do século XX. Aquilo, a verdade, que me deu a idea de que había que profundizar máis dese tema. Pasei casi que ano e medio estudando documentos, buscando bibliografía que non a pude conseguir, busquei nas bibliotecas e creo que de algún xeito cheguei a enterarme de todo o que pasou e por que esmoreceu esa tese.